Estamos no Canto da Area. Tesi, gracias por invitarnos. Tesi é unha veciña, aparte é unha persona comprometida aquí polo entorno do Canto da Area. Para os que non ubicades o Canto da Area, podese dicir que é o barrio mariñeiro por excelencia de Marín. O Canto da Area queda entre os Praceres e o que sería Marín, o núcleo, non? Este foi o barrio mariñeiro, estamos na parte do barrio mariñeiro de ese Marín de non fai moitos anos, no que era unha potencia mundial na pesca. Hoxe un pouco esquecida, como tamén un pouco esquecido os seus barrios. E estamos nun sitio que Teresa nos invitou a coñecer, porque é unha calle moi pequena, posiblemente dera o mar, por aquí estaría o mar, e hai moitos cruceiros, en esencia nesta calle pequena, hai moitos cruceiros e neles, ademais se chama a Rúa dos Cruceiros. Ou das Cruces, non? Dos Cruceiros. Dos Cruceiros. E estamos neste despois, eu estaba falando nele, é unha verdadeira xoia, non? Aí, San Xulián, San Xulián. San Roque, lógicamente, se era relacionado con mar, tiña calor San Roque. E arriba, Os Dolores. Os Dolores, coas espadas e todo. Unha boa representación, pero este cruceiro ten na parte de abaixo este retablo ou peto de ánimas. E nel é unha representación de que se ve o Cristo con as ánimas que están ardendo no lume, non? E abaixo, que agora xa non queda nada dela, habría unha pequena... Un pequeno peto. Un peto, sí, onde se botaban unhas esmolas que servían para sufragar misas para que estas ánimas que ao mellor non tiñan nadie que rezara por elas, ou se salvasen deste inferno, non? É unha representación bastante singular, que hai moitísimos sitios de Galicia. Hai un moi parecido, Teresa, en Casás, por encima de Seixo. Hai un moi parecido a este, quen sabe? O mellor o mesmo artista. O mesmo canteiro. O mesmo canteiro. E aquí hai como unhas inscripcións, pero non sabemos o significado que teñen. Xa desaparecido. Bueno, con todo este material vamos a gravar un pequeno vídeo para coñecer este patrimonio. Parte deles desapareceu xa e conocer un pouquiño máis o que era estes barrios no seu día, as súas creencias e súas tradicións. Chulo, datas. Precioso. Precioso o entorno non lle axuda, claro, porque isto está moi abandonado. Nos gustaría que, como parte da historia do barrio, que isto estuvera máis resaltado nun entorno moito máis... O posto en valor. O posto en valor. É que alguén, digo eu, coñecedor, experto deso, pois, falara un pouquinho máis do interés patrimonial, non? Que ten, non? Porque a veces estas cousas, pois, isto xa perdeu a utilidade. Agora xa non se vai ao purgatorio, agora ou eres bo, ou eres malo, ou o ceo ou o inferno. Xa esta transición non hai. Os galegos éramos a puñeta porque dicían, bueno, pues mira, como eu anduve aí, que rasca, a ver se... Claro, si quedo no medio. Ainda despois de mortos somos capaces de... Pero penso, ti que eres un estudioso dos cruceiros... Non, non son estudioso. Bueno, que coñeces medio Galicia de cruceiros, ou toda, o das ánimas do purgatorio sempre estuvo moi presente, non? Sí, pero agora dicen que xa non hai esa transición aí, eso que te quedas aí no medio que non. Agora ou eres bo ou eres malo. O arriba ou abaixo. Entonces eso de... Que ademais hasta creo que era moi galego, eso de... Nin subo nin baixo. Sí, a donde vou, non sei. O purgatorio. Moi chido o cruceiro. Vamos seguir buscando máis cousas aquí na Rúa dos Cruceiros. Rúa dos Cruceiros.